Bo días, compañero presidente, integrantes da Executiva, compañeros e compañeiras do Comité Nacional. Gracias a todos por la vosa presencia e permitideme que, inda que o noso presidente do Comité haia feito os arberbas en honor a Ceferino, que como secretario xeral represente tamén a, a eses miles de galegos e miles de militantes que sempre vieron en Cicireno un referente para todos nós, ese abrazo entrañable á familia, aos amigos, e ese ánimo a todos nós a seguir reflexándonos nas sabias palabras que tantas veces coitamos aquí, singularmente no último Comité Nacional, que nin que fose premonitorio á claridad, á transparencia que aquel falou. Compañeros e compañeras, este non é un comité nacional máis. É un comité nacional que celebramos nun momento que podemos calificar, sin dúbida, de crítico e trascendental tanto para Galicia como para o propio Partido Socialista de Galicia. Aí fora, hai centos de miles de galegas e galegos que están esperando unha reacción enérxica. Unha reacción enérxica ante unha situación na que xa non poden máis. Unha situación na que as perspectivas negativas e sin esperanza son tan evidentes en Galicia que non pode haber, compañeros, non pode haber ninguna prioridade máis importante que que traballemos desde dentro para dar a resposta ás necesidades e ás demandas dos cidadanos deste país. Máis que nunca, amigos, Mais que nunca temos que ser nós quen fagamos multiplicar o noso traballo e o noso esforzo para facer a oposición a un goberno no estado e na Xunta, pero tamén, compañeros, para sentar a la base e articular unha alternativa de goberno clara, diferenciada, que nos sitúe de novo na senda do Partido xenomónico da Esquerda en Galicia e tamén en España. Mirade, é certo que en Galicia e en España mantenemos a posición de segunda forza política, pero as circunstancias sociais e económicas están mudando, así como o mapa político, a unha velocidade na que é evidente que hai unha desgración da esquerda e unha gran afectación dos grandes partidos mayoritarios. Compañeros, en esta situación non temos máis que unha salida que ten dous camiños facer un esforzo para volver a conectar que a sociedade e, sobre todo, tamén facer un esforzo para rearmarnos internamente como formación política. Son dúas cuestións diferenciadas, pero unidas. Non nos engañemos. Non conseguiremos gañar a confianza da sociedade mentras nós non seamos fortes e estemos unidos como organización política. Por lo tanto, os resolvendamos É un momento, en este momento a sociedade galega está a vivir momentos dramáticos, amigos. Está a vivir momentos dramáticos, pero sobre todo ten un horizonte por diante que se refrexa claramente no que acaba de pasar no Parlamento galego. Acabamos de aprobar unhos orzamentos, os orzamentos que van a definir o próximo ano en Galicia, 2013, este ano. Unhos orzamentos nos que o temos que repetir mil veces. Solo teñen un horizonte os orzamentos conservadores de Feijóo. Máis paro, máis seres nas empresas, máis peches de comercios, máis recesión, menos sanidad, menos educación e menos servicios sociales. Amigos, tramitamos a Galicia que esa é a realidad que temos diante. A esta Galicia que hoxe vive atenazada por tres verbas, por tres verbas das que o Partido Popular non quere saber nada. Paro, corrupción e engano masivo do goberno galego. Mirade, a corrupción que está envolvendo o Partido Popular é dunha dimensión é tan grave que é un insulto aos ciudadanos sencillamente que non queiran nin falar dela. Galicia está no epicentro da trama de corrupción do Partido Popular de España. A Gürtel nace en Galicia. A policía, os papeles de Bárcenas e todos os datos apuntan a que o maior aportador de diñeiro ilegal ás tramas nace do Partido Popular de Galicia. Rajoy non sabe pronunciar a palabra Bárcenas e Feijó non sabe pronunciar a palabra Pablo Crespo. O Partido Popular non só na trama de corrupción Gürtel, senón tamén na trama de corrupción que se está despatapando no Concello de Santiago, temos que dicir alta e claro. Isto non se arregla presentando a declaración da de renda. Isto se arregla dando conta a Galicia e explicando e pedindolle disculpas a Galicia por toda unha actitud que único que fai é desmontar e desarmar a confianza na estrutura política do noso país. Nos pedimos e reivindicamos aquí hoxe outra vez, tanto no Parlamento Galego como en todas as institucións, que Feijó e o Partido Popular teñen que comparecer no Parlamento Galego para pedir disculpas e explicarlle a este país a trama de corrupción que atenaza o Partido Popular en Galicia e en España. Compañeros, corrupción, paro. Este goberno non pode seguir dicindo que non sabe nada. Este goberno non pode deixar que 400 personas diarias van ao paro en Galicia. Este goberno non pode esconder a cabeza cando 37.000 galegas e galegos engrosaron de novo as listas do paro. Xa estamos superando a lista de 300.000, pero, compañeros e compañeiras, este récord histórico se vai ir batindo cada mes porque non hai unha sola política económica que apunte hacia que podemos salir adiante en ese país. Mirade, o paro crece en Galicia o doble que en España, o decimos xa todas as formacións políticas da oposición, pero eles siguen escondéndose e intentan resolverlo ca terceira palabra que está atenazando o país. Engaño, compañeros. Onte, onte, día un, era o día no que se tiñan que celebrar as eleccións galegas. E onte comprobamos claramente como esa gran mentira que lle tramitiu adiantando as eleccións é a única ferramenta que lle queda ao Partido Popular para seguir engañando este país. Recordades o plan eólico, o plan eólico que iba a crear 14.000 empregos, o plan eólico que iba a generar, facer de Galicia a primeira potencia en energías renovables, ese decreto de Madrid de Rajoy que a complicidade de Feijó tumbou non só os 14.000 postos de traballo. Empresas como Ardas Somozas que acaban de pechar o outro día donde xa non teñen ninguna esperanza non no plan eólico senón en convertir a Galicia en un elemento punteiro diferencial. O plan estrela da economía galega tumbado por un decreto de Rajoy que a complicidade de Feijó. Compañeros de Ferrol, maior escarnio, maior burla que a que fixera un codique flotante é imposible de facer. Fixemos esforzos, fixemos esforzos, estuvemos traballando nas enmendas dos orzamentos, aprobamos unha partida con 5 millóns de euros co Partido Popular que votou a favor de nós. Eso devían de ser as 11 da mañá. As 9 da noite en Madrid votaron contra o dique flotante no Congreso dos Diputados, engañando unha vez máis os ciudadanos de Ferrol engañando a toda Galicia. Compañeiros, contratos de PEMES, recordan? estábanse facendo os floteles no mes de Xaneiro, perdón, de Decembro de Xaneiro. Resulta que non hai nin contratos, nin tan xiquera hai avales para participar no concurso que resolverá os contratos. Compañeiros, en Coruña elementos tan emblemáticos como a fábrica de armas de Santa Bárbara están amenazados para pechar definitivamente e desaparecer empresas emblemáticas singulares de valor añadido. E por si fora pouco e non lle chegara con desmantelar o sistema financiero deste país, ahora propuxeronse outra cousa que temos que impedir que a consigan. Desmantelar os Concellos de Galicia. Cunha lei de reforma da administración local que condena a todos os Concellos de menos de habitantes en Galicia, é dicir, a todos menos a 22, a ser satélites nin máis nin menos que das diputacións provinciais donde con honrosas excepcións José Ramón, con honrosas excepcións as diputacións de Pontevedra a diputación de Ourense son auténticos nidos de corrupción e de tramas clientelares deste país. Compañeros, ese... Ese é o futuro. Ese é o futuro social que ten este país. Ese é o futuro que nos ten que dar forza. Ese é o futuro que nos ten que motivar. Ese é o futuro que nos ten que facer ser máis incisivos. Pero para traballar máis, compañeros, para tomar esas decisións, temos que ser máis fortes. E para ser máis fortes, temos que reactivar o noso partido. Temos que facer medidas que fagan reaccionar, que nos fagan reaccionar a todos e colocar de novo o Partido Socialista de Galicia no lugar que lle corresponde como forza hexemónica da esquerda en este país. Por eso, compañeros, eu este veño aquí a pedir o vosso apoio e a facervos propostas. Propostas claras e rotundas para abordar unha renovación do Partido Socialista de Galicia Pero, compañeros, derda baixo, derda súa base. Un novo modelo, un novo modelo donde entremos a traballar en incrementar a participación da militancia nas estruturas do Partido Socialista de Galicia e millorar a calidade democrática da nosa organización. Estamos vivindo unha situación, compañeros, donde se está destruindo o tecido productivo, donde se está destruindo o futuro de moitas personas, Pero ollo, compañeros, estamos aquí porque militamos na acción política e hai unha circunstancia que se está producindo que é a deslegitimación da política como ferramenta de cambio e de transformación. Non é unha circunstancia máis, amigos. É todo un pensamento conservador que trata de deixar a acción política en mans de mercados opacos, oligárquicos e de direccións da sociedade en ferramentas que ningún de nós... Conocemos. Pero tamén temos que asumir unha cousa, compañeros. A temos que asumir nós. O modelo político galego e español está creado en circunstancias de transición. Fai 35 anos e necesitamos actualizar os modelos. A sociedade de hoxe ten moi pouco que ver que a sociedade de hai 35 anos. Hoxe temos unha sociedade plural, heteroxénea, mellor informada, con capacidade de organización. E nos, amigos, non podemos seguir ofrecendo como única canle de participación política as mermas estruturas que tiñamos no partido fai 30 anos. Fan falta revulsivos, fan falta propostas, fan falta elementos dinamizadores, fan falta movimentos. E eu quero xe aquí ...iniciar eses movimentos e esas propostas. Por eso vos quero dicir... ...en ese proceso de renovación, de revisión, de profundidade... ...veño a pedir vos apoio para que anunciamos hoxe... ...que queremos celebrar un congreso extraordinario do Partido Socialista de Galicia... ...o día 6 de xuño para mover e cambiar este país e cambiar este partido, compañeros. Veño hoxe a que apoyedes unha data a que apoñemos unha data, unha data na que temos que decir que se é un punto de chegada, o 6 de xullo, é unha data na que temos que facer máis cousas, compañeros. Unha data na que o 6 de xullo temos que ser tamén capaces de revisar proposicións políticas. Esa data do 6 de xullo iría precedida, compañeros e compañeras, dun Comité Nacional o 11 de maio, Donde definiríamos Orden do día Varemos propostas e propostas políticas Compañeiros Un congreso extraordinario Non pode significar un cambio de caras Ten que significar Un cambio de accións políticas Un cambio de compromiso social E un incremento de calidad democrática e de participación Por eso que cerrando Duas datas 6 de xuño Perdón, 6 de xullo E 11 de maio cerramos un problema e cerramos unha sensación que temos todos. Compañeros, permitideme que diga unha cousa. Hai sete federacións en toda España. Hubo eleccións en todas elas nos últimos dous anos. E hubo congresos en todas elas nos últimos dez meses. Somos a única federación que o vamos a facer tendo millor resultados que a malloría delas. Pero nós temos que preocuparnos do noso de abordar un cambio, de abrir un melón e poñer en marcha todo un procedimento. Pero, compañeiros, cerrado e vos pido apoio total para cerrar a data dun Congreso e a data do Comité Nacional que define a orden do día, baremos e todo, vos pido outra cousa. Compañeiros, non chega con eso. Non chega con eso. A militancia quere falar, compañeiros. A militancia quere que os coiten. Hai un clamor na toda a militancia que dice que é o momento de falar. E todos os militantes queren sacar adiante unha proposta para poder falar directamente na elección dos cargos deste partido. Por iso que eu creo que mal empezamos. Mal empezaríamos, compañeros, se facemos un canto á calidad democrática, á transparencia, e a participación, pero ao mesmo tempo lle dicimos aos nosos militantes que eles non poden falar cando se decida a elección do seu secretario xeral directamente a través das urnas. Por lo tanto, eu venho a pedirvos un apoio, compañeros. Un apoio máis para que anunciemos hoxe aquí que o día 1 de xuño faríamos unha consulta a todos os militantes para que manifesten a súa opinión sobre o que a elección de secretario xeral e propostas de secretario xeral. Compañeiros Compañeiros quero anunciar que o fago desde o pleno convencemento, compañeiros que isto cabe perfectamente tanto nos estatutos de Galicia como nos estatutos federales. Quero anunciar claramente a voluntad de entendimento que a Executiva Federal, Quero anunciar claramente que non hai un solo renglón, compañeros. Non hai un solo renglón nos estatutos federales ni nos estatutos galegos que diga que non podemos consultar a militancia e saber a súa opinión para tomar decisións. Se si usamos palabras de calidade democrática, de transparencia, de participación, poñamos en marcha un mecanismo. O mecanismo ten un fin último, compañeros, e propoño este, Pero quedade vos que o fin último, que todos os militantes podan votar en urna secreta e manifestar a súa opinión sobre liderazgos que van a salir adiante. Compañeros, eso, eso, como se faría? Compañeros, se faría, se faría a través de unha proposta, se faría a través de unha proposta na que estableceríamos un período de tempo anterior para que todos aqueles compañeros que queiran ser precandidatos tuveran que recoller o 10% das firmas da militancia deste partido, 10.000 militantes aproximadamente, e a partir dai abriríamos un proceso de consulta para saber a opinión desa xente. Compañeros, creo que non lle podemos negar aos militantes este dereito. Compañeros, estou convencido, estou convencido, inda que non oculto, que en este momento temos diferencias de opinión ca a propia Executiva Federal, de que cabe perfectamente dentro dos estatutos, que é unha voluntad política, que é un xesto de apertura, que é un elemento de calidad democrática, e creo que deberemos de traballar todos nos próximos días para seguir afinando e buscar con a Executiva en Madrid ese camiño común que nos leve a reconectar ca sociedade. Por manifesto a voluntad de acordo, de entendimento, de diálogo, pero tamén manifesta outra cousa. Galicia, o Partido Socialista de Galicia, ten dereito a facer un plantexamento que cabe nos estatutos e que nos está demandando a militancia como un auténtico clamor. Compañeros, o modelo de renovación pola base que temos que plantexar o temos que construir en máis participación, máis transparencia, máis cohesión, máis compromiso con Galicia. Pero, compañeros, cando estamos falando de máis participación, que queremos dicir? Máis participación sin militantes. Que queremos dicirlle? Que vamos abrir o melón para que participen todos, pero que no principal elemento que é definir o liderado do noso partido, aí eles non poden participar directamente. Compañeros, cando alguén abre camiño, sempre topa obstáculos. E creo que estamos abrindo un camiño estatutario, democrático, legal, correcto, e que é o camiño que, recordade, acabará facendo todas as federacións e todas as agrupacións e todos os partidos democráticos en este país. Por lo tanto, compañero, se abre un escenario donde non podemos resumir o futuro da nosa organización, facemos un congreso extraordinario. Compañeros, hai cousas que nos está demandando a sociedade Hai cousas que nos están pedindo. E a ponencia política que vai a ese Congreso ten que abordar temas que son un clamor entre a militancia e que son un clamor entre a propia sociedade. Permitideme que faga un breve repaso de algún ordeles. Si, sí, compañeros, hai que empezar a falar en esa ponencia política de limitación de mandatos para cargos públicos ao máximo de tres mandatos, compañeros. Hai que falar de procesos que permitan que vayamos rotando e que vayan entrando na formación en a dirección deste partido manxente. Que a excepción da política local, donde temos dificultades serias para acabar, cumplir con todos os objetivos, pero están aí. Compañeros, hai un clamor na calle que nos demanda que falemos de listas abertas. Hai un clamor na calle que nos está demandando que temos que poñer un modelo de partido permeable. Hai que volver a circunscripcións pequenas, compañeros. Sí, circunscricións pequenas, máis personales, de máis trato directo, sí, comarcales. Volver ás estruturas comarcales. E o ideal sería que esas estruturas comarcales coincidiran que as circunscricións dos partidos judiciales electorales. Que permitan ser operativos e que lle permitan ao ciudadanos saber quen é o que votou e que cando ve pola calle ese ciudadano diga eu que te votei a ti xe pido que fagas eso. E repartir esa cumplicidade que a formación política que representas e que os ciudadanos que te votan para que os representes. Compañeiros, temos todo un desafío por diante. Temos todo un desafío que, que eu pido que este Comité Nacional axude a sentar hoxe só unha cosa, compañeiros. Os raíles por os que vai a discurrir o noso debate. Que axude a sentar unha base na que polo menos teríamos que estar de acordo todos, compañeiros. Sei que hai moitas cousas que nos diferencian Pero non se pode pedir máis. Data do Congreso, data do Comité Nacional, consulta a militancia e a traballar todos. Despois habrá compañeros que presenten unha proposta personal, candidaturas, candidatos, habrá todo, pero, compañeros, non seamos inxenos. Hai un gran escepticismo sobre a política. Hai un gran escepticismo, hoxe, sobre as grandes formacións políticas. O estamos vendo non só en Galicia, por suposto. O estamos vendo en Cataluña, como forzas que ata hai nada eran minoritarias e marginales están xa na cabeza emerxendo hai unha desafección brutal das grandes formacións políticas en España e compañeros, isto non se arregla cambiando solamente unha dirección se arregla cando se xamos capaces de baixar a sala de máquinas da democracia e das estruturas políticas deste partido por lo tanto, compañeros Eu hoxe a proposta principal A proposta que quero facer, a proposta é clara, abordar dende a voluntad de entendemento con Madrid e Cafederal, dende a voluntad de diálogo con eles, dende o pleno convencemento, amigos, de que caben os estatutos, dentro de que é unha visión únicamente política, únicamente plantexarlle a sociedade unha cousa que é moi importante, que a ganamos ou a perdemos, compañero. Nun momento que hai unha falta de credibilidade total da política, temos que empezar ganando a confianza e que se crean que de verdad queremos abordar un cambio en profundidade. Non convirtamos, compañeros, estes procesos en unha guerra permanente entre cousas que a xente non lle xe interesan pa nada. Unamos os nosos esforzos para convencer a ciudadanía de que queremos ser un partido hexemónico, alternativa da esquerda, é cambiar este país. E, compañeros, temos que discutir, sí, en ese Congreso, perdón, en ese Comité Nacional, 11 de maio, varemos, bordou a miña opinión, que non pasa de ser a miña opinión. Os estatutos nos permiten entre 400 e 600 compromisarios, delegados. Hai que ir aos 600 para incrementar a participación democrática, que todo o mundo poda chegar a participar, entrar aí. Se si falamos de participación, Non podemos falar de participación en baremos e non participación en eso. Compañeiros, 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 somos o máximo órgano entre congresos. Hoxe é un día clave para tomar unha decisión. Somos un elemento clave para a sociedade política galega. Por iso vos digo que cubramos todos os flancos en momentos tremendamente difíciles. Mandemos un mensaje de ilusión e de esperanza aos militantes. Compañeros, non sois a vos vos dicen o mismo que me din a min. Pero hai compañeros e agrupacións que a min me dicen que se non permitimos consultas á militancia, que nin Congreso nin tal, que se van para a súa casa, quen é iso que queren que falar? Compañeros, compañeros, que maior baremo que que vote cada militante con un voto. Hai mellores baremos caeses. Si, sí, cumplamos os estatutos. Ampliemos o marxen de participación. Compañeros, podría decirvos moitas máis cousas, pero eu fago meu eso de que, cando tes claro o que queres dicir, fai falta pouco tempo. Por lo tanto, eu quero finalizar esta intervención, compañeros. A proposta que fago aquí, despois de meses descoitar, despois de meses de reflexión, a resumiría da seguinte maneira, compañeiros. Fai falta un revulsivo. Compañeiros, fan falta movimentos Compañeiros, somos o Partido Socialista de Galicia, pero somos o Partido Socialista Obreiro Español. Temos que buscar acordos e temos que evitar a confrontación con Madrid. Si, sí, pero Madrid ten que entender que se están movendo cousas. Madrid ten que entender que a militancia demanda cousas. Madrid ten que entender que hai que exprimir e aproveitar os espacios para que o elemento de participación poda salir adiante. Madrid ten que saber claramente que todos xuntos estamos ben, pero que non podemos tapar o sol carmaus. Que o clamor da nosa militancia ven por aí e que sempre que non haxe elementos que conculquen os estatutos deste partido, estamos obrigados a facer un esforzo. Recuerda de compañeros, un congreso extraordinario que non vaya ao fondo das cuestións das visións políticas da sociedade, de abordar os principales problemas que atenazan a este país, de abordar os principales problemas que atenazan a todas as formacións políticas, pero singularmente as grandes formacións políticas, sería un congreso extraordinario que non daría os seus frutos. Eu estou convencido de que este itinerario, este calendario, este cronograma, este compromiso de todos nós, nos ten que axudar a todos a sair adiante. Compañeros, habrá moitas cousas das que podamos discutir. De modelos, de personas, de ideas, de programas. Pero eu creo que hoxe vimos aquí, compañeros, solamente unha cousa. A buscar un gran acordo para marcar un calendario, un cronograma, un escenario que non ten outro objetivo que ser un berro a sociedade galega, un berro que diga, asumimos que hai que abordar un proceso de reactivación política, un proceso de renovación, pero non o olvidemos nunca, un proceso de renovación que non conte con nosos militantes estaría condenado a fracaso. Moitísimas gracias a todos, amigos.